A Asociación Veciñal do Sabiñao agarda que neste 2018 se vexa por fin en funcionamento a depuradora en construción na planta leiteira de Vilatán e que frede unha vez por todas os vertidos incesantes durante anos ao río Pesqueiras. Pero, por outra parte, o colectivo veciñal manifestou nunha nota o desexo de que se dea cumprimento á resolución que dende o Congreso dos Deputados insta ao Ministerio de Medio Ambiente, a través da Confederación Hidrográfica Miñosil, a aprobar un plan de rexeneración destas augas. Falan novamente dun río morto e cheirento que precisa recuperar as súas condicións biolóxicas dende Vilatán no Sabiñao ata o lugar de Pesqueiras en Santo Estevo de Ribas de Miño. Representantes da Asociación Veciñal congratúlanse de que a nova propietaria da central leiteira, a cooperativa Lemos, puxera en marcha en setembro a incorporación da depuradora. Por outra parte, agradecen as distintas iniciativas levadas ante distintas instancias por distintos grupos políticos para denunciar unha situación da que xa deran constancia veciños en numerosas ocasións. Por un lado, a europarlamentaria Lidia Senra levara ao Parlamento Europeo o tema. Tamén chegou ao Congreso dos Deputados a través dunha proposta non de lei introducida polo Grupo En Marea. Por outro lado, agárdase tamén a resposta do Parlamento Galego a outra proposición non de lei que trasladou o PSOE. Nela solicítase á Xunta un plan de descontaminación e rehabilitación do río, así como a que se estableza un sistema de alerta en distintos puntos do cauce para detectar novos vertidos.